O senador Manuel Ruiz aboga polo freo da ampliación das vedas no Atlántico Nororiental que quere emplear a Unión Europea, proposta que levou á Cámara Alta e que foi aprobada. A pesca afronta desafíos propostos o pasado 2025 para este novo exercicio. Un dos que máis preocupa aos profesionais é a iniciativa trasladada dende a Unión Europea de a posibilidade de ampliar as zonas de veda no Atlántico Nororiental. Actualmente están excluídas 87 zonas e a Comisión Europea quere ampliálas ata as 104 ou as 115 nalgúns escenarios. Decisión a que se opuxo o Senado, logo de aprobar a moción presentada polo popular Manuel Ruiz na Comisión de Pesca na que se insta ao Goberno de España a actuar para evitar este escenario. Nós levamos insistindo moito ao Goberno que en todo o que significa, digamos, o plantexamento para a captura das diversas especies, o primeiro que ten que ter é sempre os elementos adecuados. E esos elementos adecuados son os informes científicos que deben acompañar a calquer petición, non? En ese sentido, pois, lógicamente, creo que o que foi a implantación de 87 vedas a todas as artes que se consideran de fondo, pois foi unha medida, lógicamente, tomada en prol de conservar diversas áreas amenazadas, pero foi unha medida que se tomou sin ningunha consideración de o impacto que podía ter non só socioeconómico, sino tamén o impacto que podía ter sobre esas áreas. Polo que piden que diferentes formas de traballar, como o palangre de fondo ou de pedrabola, poidan ser excluídos desta veda. En estes momentos non hai ningunha sola evidencia científica de que esas zonas podan ser alteradas pola acción do que son estas artes de pesca, non? Polo tanto, nós o que pedíamos é que o Goberno se opoña a calquer ampliación que pudera ser destas zonas e que traballe para que esas 87 pois podan ter esas artes que non son nocivas como as que mencionei, non? Tanto o palangre de fondo como o palangre piedrabola. O senador popular defende a necesidade de que o Goberno de España conte con informes nos que se vexa reflectida a realidade socioeconómica do sector para presentar en Bruxelas e que se poida usar eses datos para eliminar vedas e artes das mesmas, ademais de dar a coñecer na Comisión o verdadeiro impacto de certas artes nesas zonas. Bueno, é que hai, por exemplo, artes como poda ser piedrabola que non tocan nin o fondo e, sin embargo, consideradas como artes de fondo non están en estos momentos permitidos en esa área. E, por outra parte, temos o que é o palangre mismo de fondo que simplemente está apoiado o que é esa piedra no fondo, non? Polo tanto, esos non son en absoluto nocivos para o que é a conservación desas áreas. Dito eso, pois cada vez que se toma unha decisión o Goberno debía ter as armas suficientes como para poder contrarrestalas. O Goberno nunca o ten. O Goberno o que é a asignación de cuotas que por exemplo, se establecen todos os meses de decembro, ten que empezar a traballar como se fora unha comisión de festas ao día seguinte de acabar a anterior. E levar o que son os informes que poden contradecir o que vai a ser. Esta veda en 87 áreas foi imposta hai xa 3 anos e está a afectar de forma negativa ao sector, polo que Ruiz aboga para que non se amplíe e se poida manter a pesca esencial na comarca e en Galicia. Claro, é que volvemos ao mismo, non? O que temos é que demostrar e levar sempre o que son esos impactos socioeconómicos. Pensemos que na última negociación os 3 impactos socioeconómicos de diversas especies que se levaron entregoullos a delegación galega ao ministro, non? Primeiro nos cortan o que podía ser pois esas áreas vedadas. Ahora nos intentan cordar especies como pode ser o lirio ou a xarda. Estamos falando de novo de 60 millóns de euros, pero que estamos xa falando de unha economía que empeza a ser precaria como é o mar, que cada ano vai a ser peor que o anterior desde que este ministro está no Goberno levando as negociacións. E sostén que hai que ter en conta que o mar non só dá un alimento esencial na dieta.
Ademais, é fuente de vida e cultura de pueblos como o noso, que ninguén se olvide de que cada puerto pesqueiro, cada mariñeiro e cada xente que sala ao mar, ao final nos dá 7 puestos de traballo en terra. Iso quer decir que como lugares que como Ribeira, como nos sigan apretando na nosa economía con medidas en contra do sector pesqueiro, ao final este pueblo vai a esmorecer seguro, non? É por iso que lle pedimos que se tomen as medidas adecuadas, que as hai e que hai posibilidades de facer peso en Europa.